O Concello de Ribeira distingue o ribeirense Rubén Lijo Santos pola súa conduta exemplar na loita contra o lume o pasado verán. O ribeirense recibiu esta mañá de mans do alcalde Manuel Ruiz unha medalla co escudo do Concello co seto de distinguir o seu labor altruista. O ribeirense Rubén Lijo Santos recibiu esta mañá de mans do alcalde Manuel Ruiz unha medalla co escudo do Concello co seto de distinguir o seu labor altruista exemplar na loita contra o lume o pasado verán. Lijos Santos, que ademais é voluntario de Protección Civil, tomou a iniciativa de participar cos seus propios medios na loita de incendios, como os que houve en Oleiros e Parque Natural de Corrubedo. Participou con dous camións motobomba adquiridos por el para este tipo de causas. Rubén Lijos sumas e outros veciños que foron condecorados por distintos motivos humanitarios o pasado agosto, como foi o caso de Jesús Pazallaso, Marcos Fernández Santa María, Álvaro Parra Fernández, Alberto Arcai Méndez ou María Méndez el Ordui. No ato de entrega de hoxe tamén estivo presente o Concelleiro de Seguridade de Cidadá, Vitor Reiriz.